Informativo local. Televisión de Cerceda. Boa tarde, aquí estamos na Radio e Televisión de Cerceda en este luns 19 de maio. Hoxe, en este informativo, falaremosles desa festa social que se celebraba o pasado sábado e foi todo un éxito. Acudían máis de 700 persoas. Tamén recordaremosles os actos de conmemoración do Día das Letras Galegas, tamén este pasado sábado. Irémonos a recordarles xa que próximamente poderánse anotar para os campamentos de verán do torneo de fútbol base que se vai a celebrar aquí no noso concello e de máis deportes tamén lles falaremos en este día desa nova edición do Poseidón Reis que será próximamente o 31 de maio. Recordaremosles dese servicio de información de WhatsApp municipal da homenaxe que se vai a celebrar o cura don Albino Verdía, da renovación do DNI do pasaporte que será o próximo 21 de maio, da oficiña do rexistro clave do Concello de Cerceda e xa tamén nos iremos con deportes e co tempo en Galicia para a xornada de mañán. E comenzamos xa a falarles desa festa, unha nova edición da festa social que se celebraba aquí no noso concello o pasado sábado, o cal acudían máis de 700 persoas, ademais coincidindo co Día das Letras Galegas. Celebrouse, como saben, na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro de Cerceda, ca actuación do grupo de gaita San Martiño de Cerceda, que amenizou xantar e que foi a base, ese xantar foi a base de xamón afumado, pulpo á feira, xarrete asado, con patacas e postre e milfollas. O dúo Matices foi encargado de amenizar a música pola tarde e, ademais, tamén houbo agasallo para o home e a muller de máis idade presentes en esa festa. Manuel Vázquez, Lesta e Estrella Raña Fariña, de 94 anos. De seguido quedámonos con algunhas declaracións dos que asistían a esa festa e tamén recordamosles que na xornada de mañán irémonos con esas declaracións da concelleira de Benestar, Catrina Queijo, e ademais tamén na xornada de mañán irémonos con esas declaracións da xerente da pulpeira Luís Guerra, que foi a encargada pulpeira de elaborar a comida para máis de 700 persoas que acudían o pasado sábado a esa festa social no noso concello. Que tal a comida? Moi ben, hasta aquí fenomenal. Hasta aquí fenomenal, hasta os que probaron agora. Non é a primeira vez que veñen, verdad? Non. Vostede de onde? Eu son de Cerceda, Cerceda Centro. Cerceda Centro. E vostede? Eu son algo repatriado. Eu son de Queixas. De Queixas. E canto tempo hai que se jubilou? 16 anos. 16? Desde esos 16 anos que vostede está jubilado veu sempre esta festa? Non viñen o ano pasado, máis este, non máis. Pois hai que se animar e vir todos, e aproveitar. Vale. Bueno, hasta o momento todo ben, non? Todo. Hombre, o que facía falta era facela sequera 2 veces por ano. Cristina, xa viñeches máis veces? No, é o meu primer ano, pero a verdade é que me gusta moito e está moi ben organizado. Bueno, Cristina, e por que motivo ves hoxe ti aquí? Supoño que ves acompañando a alguén, verdade? Si, veño acompañando a miña abuela. A túa avó, como se chama a túa avoa? Clarisa. Hola, Clarisa, que tal? Bueno, vamos indo, mentre teño que me acompaña que me diga de comer. Bueno, vostede xa veu máis veces, non? Eu si. E hoxe estará encantada porque ademais veu na compañía de súa neta. É a termiña dun xenro, así. Ora ben que a neta, que tamén estará encantada, non? Xa me dicía o ano pasado. Abuela, eu agora tamén xa podería ir eu. Bueno. Pero hoxe tocou, como o xenro vai na laracha. Clarisa, que tal está o pulpo? Moi bo. Se lhe estou dicindo a este señor que vou comer un lote dele. Porque a mí gusta moito. Vostede de onde é? Eu son daqui de Cerceda, do Esperón. Que tal a comida hasta ahora? De momento de maravilla. Agora máis adiante non sei, pero xa vamos ben, É a primeira vez que ven? Pois non, xa debe ser a cuarta ou a quinta, xa non sei. E todos os anos ven porque quedan ganas de repetir, non? Hombre, Dios, queira que teñamos que repetir moitas veces. Efectivamente. Bueno, e o seu marido tamén encantado, non? Encantado da vida. Encantado. Que non está contente esa? Non, muller, non é unha broma, non lle fagas caso, non, moi ben, muller, moi ben. Non. Do Esperón tamén. Sí, somos, sí.
pero levámonos moi mal, Sí, casi todos os días andamos. E de onde é, Mari Carmen? Son de aquí de Cerceda. De Cerceda. Son de Queixas, pero vivo en Cerceda. E non é a primeira vez que ven esta festa, non? No, Bueno, e que tal ata o momento, ben, non? perfecto. Bueno, e vostede de onde? De Cerceda, Como se chama? América. América, e que tal América? Moi ben, perfecto. Non hai nada que lle escoller, todo está rico. Bueno, xa probaron o pulpo? Sí, está buenísimo. Está bo, non? Está todo bo. Bueno, e vostede tampouco é, o sea, non é a primeira vez que ven, non? No, eu xa viñen máis veces, sí. Estamos aquí con don Manuel Vázquez, que é a persoa, o home máis maior que acude hoxe aquí do noso concello. E que tal? Estoy moi contento de vir aquí. Creo que comeu xamón e pulpo, que tal? Está bo? Buenísimo. Bueno, Manuel, eu non sei se vostede se lembra que nós estuvemos facendo un programa en Radio Cerceda e vostede era un dos habituales. E é verdad que eu levei unha alegría ao veloxe aquí, Vostede lembrase dese programa? Sí. E de onde é vostede, Estrella? Dice Estela, E cantos anos ten, se o podemos saber, 94. 90. E como fai vostede para conservarse tamén con 94 anos? Cal é o secreto? Pois iso echar ali a leira, andando echando na leira, plantando lechuga, plantando cebolas. Estrella, é a primeira vez que ven a esta festa? Ai, non, xa vim moitos anos. É por eso que lle quedaron ganas de repetir, non? Bueno, porque foi aí a neta que me senón non viña, eu non viña, E creo que hoxe vostede levou unha sorpresa, non? Hombre, que eu non pensei que... Eu non creo que non sexa máis vellos que a min. Bueno, supoñemos que sí, que claro que os hai, pero que acudiran hoxe aquí non. Bueno, pues non sei. Bueno, pero levou unha alegría, non? Hombre, non contaba con ele, Bueno, e que tal a comida? De momento, creo que comeron xamón bueno, non sei se xa comeron pulpo. Eu do que comín está ben, agora falta algo máis. Bueno, e come de todo vostede? Sí, unha pota de caldo é como, as caldo non bota 2 días ou 3, depende. E seguramente que ese caldo que fai Estrella está riquísimo, verdad? E faja merenda. A que é merenda? A ver, coméntenos un pouquiño. A merenda, pois mira, parto dos outros ovos, boto-lhe un pouquinho leite, e boto-lhe farinha e sal na sartén. Como se fora unha filloa, pero un pouco máis gorda. Un pouquinho máis, pouco. E xa está. E iso está riquísimo, non? Sí. Iso tamén é un secreto para que vostede se conserve tan ben, non? Pois, mira, ainda o fixen onte, e ainda agora cando vai á noite, ainda hai comer unha pouca que quedou de onte. E agora tamén lles vamos a falar deses actos de conmemoración do Día das Letras Galegas o pasado sábado. Celebrouse ese día e, como saben, as protagonistas foron dúas mulleres de Cerceda. A Real Academia Galega decidiu que o homenaxe como parte do Día das Letras Galegas se dedicara ás cantareiras e á poesía popular oral. O homenaxe foi personificado en dúas mulleres do noso concello, Adolfina e Rosa Casás Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e a beleza. O noso concello, o pasado venres, tamén colocou unha placa na Vila da Iglesia na honra ás nosas veciñas Adolfina e Rosa. Logo actuaron as nenas e os nenos do Colexio da Silva ca súa obra As Ferreñas da autora Paula Carballeira. E o sábado, día 17, tamén se presentou un mural no auditorio sobre as cantareiras e actuaron as pandereteiras das Encrobas e tocaron e cantaron algunha das cantigas de Adolfina e Rosa. E tamén lle recordamos que ás 12 tamén houbo contacontos infantil chamado As Cantareiras. Recordándolles que onte domingo, día 18, tamén se celebrou unha obra de teatro para todos os públicos, agora que ven a noite. E quedámonos a continuación cas declaracións do alcalde Juan Manuel Rodríguez García. Benvidos ao estreo do mural dedicado a Rosa e Adolfina Casás, un estreo que ven protagonizado pola editorial Polo Correo dos Ventos. Os pintores foron Quique e Carlos, a editora Tania Solla, e o certo é que despois de todo o que se falou onte, pouco máis queda por engadir, creo eu, a nivel xeral, ao gran legado que estas mulleres nos deixaron.
O que si é moi significativo é o feito de que a partir deste ano, cando se citen figuras tan ilustres como son Rosalía de Castro, Castelao, Eduardo Pondal, Álvaro Cunqueiro ou Celso Emilia Ferreiro, aí tamén estarán Rosa e Adolfina Casás, o que baixo o meu punto de vista é enormemente significativo. É enormemente significativo tamén o feito de que eran mulleres. Non é tan habitual. Dende 1963 é a 7ª edición na cal mulleres son premiadas. É o feito tamén de que é un recoñecemento conxunto. No ano 1998 foi o primeiro recoñecemento conxunto que se producira aos trovadores medievais, oiríades falar moito, por exemplo, de Martín Codax, e neste ano 2025 é a segunda vez que se produce ese recoñecemento conxunto. Polo tanto, danse unha serie de circunstancias e de datos que, baixo o meu punto de vista, son moi específicos, son moi particulares e danlle tamén un carácter especial a esta edición. E, desde logo, baixo o noso punto de vista, baixo o punto de vista cercedense, o que lle dá un carácter xa enormemente especial é o feito de que sexa xente do noso pobo, xente que moitas e moitos coñecen. Agora todo o mundo di, eu coñecía a Rosa Casás, eu coñecía a Adolfina, eu pasaba por ali, dicíanme na casa, eu tamén as conocín, seguro que o teu avó as conocía. Evidentemente todo o mundo está moi contento de que isto sucedera aquí á beira das nosas casas. Quero agradecer tamén a participación que sempre ten a súa familia á hora de asistir aos actos do Concello. Hai que darse conta que hoxe hai un acto central ás 12:30 en Malpica de todo o que conleva o tema das letras galegas. E, sin máis, decir, tal e como xa dixemos onte, que eternamente estarán aquí con nós Rosa Casás e Adolfina Casás. Ademais, no auditorio, que auditorio ven do latín audire, o cal tamén unha vez máis ten a súa coherencia argumental, porque a elas había que oílas. Fundamentalmente, o que emitían é cantigas, tocaban a pandeireta, e seguro que este auditorio pois houbera estado encantado, e a xente que acudimos a él, de poder acoller unha actuación delas, pero témolos aí no recordo. Hai que agradecer tamén todo o traballo que se fixo, por exemplo, Richie Casás, á hora de recoller todo ese legado e de seguir tirando por esa tradición, que eu sinceramente falaba onte, creo que dende fai unha década que está repuntando unha vez máis, é fundamental, porque para saber cara onde imos hai que saber moi ben de onde vimos, e Dios dé a quen conserve ese tipo de contidos que nos manteñen apegados á raíz. Para Rosa e Adolfina Casás, que estarán sempre nos nosos corazóns. No lugariño da lousa tamén temos unha rosa que toca, canta e baila con amor e alegría, con amor e alegría. As rapaciñas da vila tocaban e cantaban, tamén para divertir, tamén para resistir, tamén para resistir. Este canto é para Adolfina, este canto é para Rosa, tanto tempo esquecidas, e agora chegou o día, e agora chegou o día. E agora tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda, como cada ano, organiza os campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. Ofertaránse varias quendas, serán do 23 de xuño ao 4 de xullo e do 7 de xullo ao 18 de xullo, e do 21 de xullo ao 4 de agosto, do 5 de agosto ao 19 de agosto. Horario será de 9 a 2 de tarde, será de luns a venres, e existe tamén a posibilidade de ampliar ese horario
de 8 a 3 da tarde. O precio por quenda será de 50 ou 70 euros, dependendo do horario, e os irmáns na mesma quenda pagarán 30 euros. Realizaránse actividades de xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao aguapar e cociña, entre outros, e terán merenda a media mañá. En Cerceda serán no Centro Cívico e tamén na Polideportiva e na Silva, celebraránse no local social e tamén no colexio. O prazo para inscribirse será dende o próximo luns 2 de xuño ata o 16 de xuño e terá que facerse no rexistro do Concello. E ora tamén lles falamos de un torneo de fútbol base, xa que o Concello de Cerceda presentou a pasada semana unha nova edición do torneo fútbol base e que se celebrará o vindeiro fin de semana, os días 24 e 25 de maio, nas instalacións do Complexo Deportivo do Roxo. A cita consolídase como unha das máis destacadas do deporte base na comarca e faino cun importante crecemento respecto ao ano pasado. Pasaránse dos 40 equipos a 650 participantes, do 2024 a 52 equipos e preto de 1000 nenos e nenas nesta edición deste vindeiro fin de semana. Durante a rolda de prensa na que participaban o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e tamén o edil de Deportes, Óscar Golán, e o director das Escolas Deportivas Municipais, Alberto Pallas, e o presidente do Atlético cercedense, Gabriel Bello. Destacouse o éxito da convocatoria e traballo conxunto entre o Concello de Cerceda e os clubes para o fomento do deporte base. E falamosles de máis probas deportivas do Poseidón Reis, que cada vez falta menos, será o próximo 31 de maio e terá lugar unha nova edición, xa vai a cuarta Poseidón Reis, con uns 1000 deportistas xa inscritos. Ás 11:30 da mañá organizarase o primeiro cross Poseidón Reis, unha carreira solidaria de 5 kilómetros pola zoa do Parque Acuático. O 100% do recaudado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O prezo desa inscripción será de 10 euros. A Poseidón Reis xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa. Na categoría élite, desde os seus comenzos, foi un éxito. Xa, como lles decíamos, 4 edicións despois desas 4 edicións continúa medrando. Álvaro Sánchez, que preside o OCR Cerceda, destacou que sin a colaboración do Concello de Cerceda sería totalmente imposible darlle ao evento a magnitud que ten o día de hoxe. Agradecido e confía en seguir facendo medrar. E pola súa parte tamén o alcalde Juan Manuel Rodríguez subrallou a aposta decidida deste goberno pola colaboración con este tipo de eventos que fomentan o deporte e que lle dan visibilidade a recursos naturais que son de moito interés para nós. E ora tamén lles falamos que o Concello de Cerceda ten un funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa sobre eventos e noticias de interese e de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda no seu WhatsApp, pois ten que seguir as seguintes instruccións. Primeiro, a agregar o Concello de Cerceda como contacto. Pode facelo gardando na súa axenda o número de teléfono 609 43 10 78, facendo clic nesta ligazón ou escaneando un código QR. E xa a continuación, enviar un WhatsApp coa palabra alta. Dende ese momento, a persoa usuaria dá xa o seu consentimento para recibir mensaxes informativas do Concello de Cerceda. E ademais xa recibirá unha mensaxe de benvida confirmando esa alta no servicio. Se vostede quere darse de baixa, ten que enviar unha mensaxe co texto baixa e deixará de recibir esa información. Este servicio trátase de unha comunicación unidireccional
excepcional polo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consulta a través dese número de WhatsApp. E ao darse de alta no servicio acéptanse as condicións e normas de uso expostas e o incumprimento das normas supoñerá a baixa automática por parte do administrador. Para contactar co Concello de Cerceda deberá utilizarse os medios habituales, por exemplo, vía web cerceda.org, no teléfono 981 68 50 01 ou persoalmente presentándose na Casa Consistorial. E agora falamosles de unha homenaxe que se vai a celebrar o próximo día 31 de maio, xa que un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas de Cerceda, en Crobas, Meirama e tamén das parroquias ordenses Leste e Mercurín, a don Albino Verdía. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na iglesia de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 na zoa do aparcamento ao lado da iglesia de Queixas. Para o xantar será a base de entrantes, pulpo e carne, con postre e un agasallo. O prezo é de 40 euros e os nenos pagarán 20. E a partir tamén das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras das Encrobas e o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. E agora tamén lle recordamos que próximamente poderase renovar o DNI e pasaporte aquí no noso concello. Será xa este próximo 21 de maio. Poderase pedir cita para renovar o DNI ou pasaporte en Cerceda este mércores xa, 21 de maio, no Auditorio Municipal. A cita teñen que pedila nas oficinas xerais do concello na planta baixa. Para renovar o DNI é preciso telo caducado ou que lle falten menos de 90 días para caducar. Hai que levar fotos recientes e a tasa que deberá abonar e que custa 12 euros. Para o pasaporte, pois será ter o DNI sen caducar, fotos recientes e a tasa de 30, haberá que abonar unha tasa de 30 euros. Os menores de idade deberán ir acompañados cos dous proxenitores ou titores legais. E falamosles agora de outras cousas, porque a oficina Rexistro Clave do Concello de Cerceda xa emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da identificación clave realizarase de modo presencial na nova oficina, evitando desplazamentos fora do concello. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de modo presencial e sen desplazarse fora da súa contorna a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais. A acreditación da identidade faise na oficina ante un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, a onde chegará unha mensaxe, unha SMS de benvida a ese sistema. Ese número clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sen necesidade de certificación digital, instalando o DNI electrónico ou a credencial digital proporcionada por este sistema está custodiada e almacenada pola administración pública de forma seguro nos seus servidores, de modo centralizado e na nube. Así, a ciudadanía pode relacionarse electrónicamente coas administracións dende calquera dispositivo que teña conexión a internet e sen necesidade de instalar o certificado digital ou no seu ordenador, tablet ou teléfono móvil. E estamos xa en deportes e quedámonos xa con eses resultados. Recordamosles que en terceira Galicia eses resultados: Carral B 2, Atlético Cercedense, ademais unha goleada, 9 goles, que foron os encargados de marcar Marcos Rodríguez 2, Marcos Martínez, Samuel 2, Diego Roca e David e Alejandro. Estamos con máis resultados. Recordamosles que o Rodís enfrentábase ao Curtis e perdía por 1-4, os goles de Ángel. O San Martiño 0, Xuventude Laracha 4. E xa no xuvenís na Copa,
Arteixo C1, Atlético Cercedense 2, o Cercedense, que quedou clasificado cos goles de Sergio e Daniel. En cadetes na Copa, Deportivo Esclavas 0, Atlético Cercedense 7, neste caso clasificouse tamén o Cercedense, con eses goles de Hugo, Pablo e Samuel. Nos infantiles na Copa, Atlético Cercedense 3, Eirís 0, Cercedense clasificado con goles de Orión e Marcos. Estamos xa con outros tamén resultados. Atlético Cercedense 2, Unión Campestre 3. Oza Cesuras B 6, Atlético Cercedense 2. En prebenxamís, Santirso 2, Atlético Cercedense 0. E xa en fútbol femenino, fútbol 7, Atlético Cercedense 3, Mesoiro 0. E en veteranos, en esa segunda división, de veteranos 3, Betanzos Norte 1, os goles de Jesús e Óscar. En segunda B, Unión Campestre 3, San Martiño 2, goles de Álvaro e Marco. No Sporting Map 1, Rodís Veteranos 1, goles de Diego. Vamos a quedarnos xa de seguido con esa información meteorolóxica para a xornada de mañán martes, porque mañán Galicia recuperará a influencia anticiclónica e agárdase unha xornada de choivas cunha mañán de ceos nubosos, máis nubes a oeste e unha tarde en xeral con ceos pouco nubosos ou despexados. As temperaturas mínimas serán, non terán cambios significativos e ademais temos que recordarlles que as mínimas sin cambios, pero as máximas en ascenso, e o vento soplará de nordés frouxo e de compoñente oeste a primeira hora e virando a nordés de cara á noite, con intervalos moderados nas rías baixas. E con esa predición meteorolóxica despedímonos dándolle as gracias de quen lles falou, e en realización de Manuel Eirís e Marisol Rodríguez. Mañán, á mesma hora, 1:30 da tarde, estaremos con máis información de carácter local. Que teñan vostedes unha boa tarde. Ata mañán.